Aquela é a parcela de Freixedo, pola que andan agora os porcos, e son 21 hectáreas, ven os refuxios, os comedeiros, unhas placas solares para subir a auga e os camiños co bordeo. Carballos e castiñeiros cobren os montes do Incio, nos que se cría ceibo ou porco celta. Este é o porco celta que recuperamos. O aproveitamento dos recursos naturais da zona levou os veciños de Gón a crear unha cooperativa para a explotación en extensivo da especie autóctona. Temos dúas fincas, temos unha finca que son 19 hectáreas e a outra que son 21. Están feitas de moitas parcelas, porque como somos moitos propietarios, somos 16 socios, pois son as parcelas de todos, pero cerramos o perímetro. A idea de elaborar embutidos e outros derivados xurdiu de seguido. Son produtos autóctonos que comercializarán co distintivo Lugo Sabe. Coma Carlos, 157 produtores e hostaleiros do centro da provincia recibían os diplomas que avalan a calidade dos seus negocios. Bealia é unha comercializadora de carne de cordero e cabrito, producido dun xeito especial, creado en extensivo, cos animais sempre fora, día e noite, e cos cabritos e cordeiros alimentase do leite das nais, de erva e de cereais. Son títulos que recoñecen o fomento dos recursos naturais e dos produtos de aquí. Súmase a unha iniciativa importante en toda a provincia que o que pretende é aglutinar a riqueza económica, medioambiental e de servicios que pode ofrecer esta provincia. O facemos ao amparo do traballo tamén dunha entidade certificadora como é a Aenor, dun prestixio absolutamente fora de toda dúbida, e o facemos xa con parámetros europeos de economía global. Temos expectativas de que sirva para xuntar produtos locales e que de cara ao resto do mercado galego e no mercado nacional pois poidamos sair cunha marca conxunta. Apostamos por el medio ambiente y que estamos incluyendo en nuestros menús en lo que es, por ejemplo, los quesos del Valle de Ulloa, que son muy conocidos y muy ricos y bueno, aí vamos. A entrega dos diplomas tivo lugar no Parador de Vilalba, un dos establecementos que obtivo os dous distintivos. Es un reconocimiento que nos hacen ya no solo de lo que es el edificio como hotel, sino con la restauración. Pues es un reconocimiento que es muy bien avenido y que nos ayuda a seguir potenciando un poco, ya no solo como establecimiento, como marca, sino también de alguna manera impulsando el producto. Todos confían no impulso que as marcas de calidade poden dar ás súas empresas.